A exposición de cornamusas de culturas primitivas constitúe unha mostra fantástica de esas bellas culturas, dese instrumento referencial en todo o sur de Asia, norte de África e boa parte de Europa. Esa gaita que se denomina en distintas culturas con a súa forma lingüística propia. Así, por exemplo, en Irán pues, denomínase Neyamban, en Galicia, na Península Ibérica e incluso no mundo árabe tamén existe o vocablo gajda, que significa cabra. Por lo tanto, este instrumento é un exemplo vivo da evolución das culturas, como en cada localización do mundo recibe un nome e recibe tamén unha fisonomía e un timbre diferencial. En Galicia é o instrumento nacional e, polo tanto, desde o Museo Internacional de Cornamusas pois estamos satisfeitos de traballar por esta área da nosa cultura, da nosa música, da nosa historia. Este instrumento é a gaita.